o feito de que unha muller acceder á Secretaría Xeral do Sindicato e que ademais houbera pois perspectiva feminista logo, pois creo que axudou un pouquiño a favorecer todo este proceso, pero é un proceso e mantense, dase gracias á participación e a formación do grupo de mulleres, non, dentro do propio sindicato, porque senón non se avanza neste eido, non?